señor Díaz. Ten a palabra por parte do Grupo Parlamentario de Marea o señor Lago Peñas. Boa tarde, pareceume moi oportuno a referencia da deputada Benegá ao de marzo a loita dos traballadores e traballadoras de Ferrol. O 3 de marzo tamén en Vitoria foron asesinados 5 traballadores cando era ministro do Interior o que era o ministro do Interior. Para aqueles que contan a película de que a democracia veu a España por unha concesión divina, a loita dos traballadores e das traballadoras, as mortes, os asesinatos de Vitoria ou de Ferrol demostran que non, que foi o esforzo teimudo da clase traballadora o que fixo que o dictador morrera na cama, pero que a dictadura morrera na rúa. E eu, como son do mesmo sindicato que Amador Lei e Daniel Niebla, pois tamén dende esta tribuna, diante do 10 de marzo, quero falar e dar os seus nomes aquí, porque esos son os heróis que construíron a democracia neste país. Non vou eludir o tema que plantexa o BNG, ni mesmo a parte no que existe certa diferencia. Nós estamos a favor do marco galego de relacións laborais. Creo que o conxunto dos traballadores e traballadoras do país están nese proceso. Ese marco é un proceso en construcción. O Consello Galego de Relacións Laborais é o marco galego de relacións, un marco galego de relacións laborais. O Consello Económico e Social o é. A negociación colectiva que se realiza en Galicia o é. E de feito, a maioría dos traballadores e traballadoras asalariadas do noso país teñen as súas condicións de traballo reguladas nun convenio provincial negociado nas 4 provincias do noso país. Agora ben, o marco galego vai consistir sempre, ou polo menos mentras non mude a estructura do Estado, cun marco estatal, porque a legislación estatal sobre o mercado de traballo, sobre a negociación colectiva, é unha competencia do Estado. Por lo tanto, ten que haber un marco galego de relacións laborais, pero vai haber un marco estatal. En ese sentido, onde temos que enfrontar os problemas que hai aí. O último cambio e a proposición do BNG o recolle ben, o último cambio que hai na normativa laboral sobre convenios colectivos é a reforma laboral do ano 2012. Esa reforma ten un efecto demoledor sobre os salarios, porque utiliza unha técnica que é cambiar a prevalencia dos convenios colectivos. Antes, un convenio colectivo sectorial non podía ser sustituído por un convenio colectivo de empresa que baixara os salarios ou aumentara a xornada. O convenio de sector marcaba o mínimo e a partir de aí, se unha empresa quería negociar no metal ou no téxtil, porque era moi grande, pois negociaba un convenio de empresa, pero sempre superando o convenio de sector, porque a prevalencia era o convenio de sector. Fátima Báñez se cargou ese modelo e o está utilizando, porque no último concurso público do Ministerio de Emprego gañou unha compañía, Sinergias de Vigilancia e Seguridade, que se presentou ao concurso e por iso gañou máis barato de todos. Por que? Porque o salario de un vixiante de seguridade no concurso anterior era de 1.100 euros ao mes e Sinergia, que ten un convenio colectivo que rompe o convenio provincial, lles paga o salario mínimo interprofesional. De 1.100 euros a 700 euros. Ese é para que sirve cambiar a prevalencia dos convenios. Se o convenio de sector está por riba do convenio, perdón, se o convenio de empresa está por riba do convenio do sector, as empresas poden reducir a salario mínimo interprofesional e as normas básicas do Estatuto dos Traballadores os dereitos dos traballadores e das traballadoras acumulados. Para iso tamén se eliminou a ultraactividade en anos de loita. En ese sentido, vou dicilo, nós estamos a favor de que os convenios galegos teñan prevalencia, estén por riba dos convenios estatais. Estamos a favor diso, porque nos parece que iso é positivo. Pero para perfeccionar a proposta do BNG, creo que habería que matizalo dicindo que cando os convenios negociados en Galicia estén por riba do pactado no convenio estatal. Eu non teño dúbidas de que un convenio asinado pola CIGA,
por Comisións Obreiras e por UGT, nunca negociará por debaixo dun convenio estatal. Pero sí teño unhas enormes dúbidas que un convenio, por exemplo, de grandes superficies comerciais, donde existen sindicatos amarelos patrocinados pola patronal, poda negociar un convenio colectivo por debaixo do que establece o convenio estatal. E, polo tanto, en uso desa soberanía e dese marco de relacións laborales poden ser utilizados polos enemigos da clase traballadora para devaluar aínda máis as nosas condicións de traballo que tamén definiu o compañeiro do Partido Socialista. Por lo tanto, nos apoiaremos a proposta do BNG, ademais porque, como ben explicou, é unha proposta pechada que ven dun sindicato, da CIGA, dun dos sindicatos máis representativos do noso país e que nese sentido é pouco modificable. Pero pensamos que se perfeccionaría máis esa proposta se se introduce este elemento. Marco galego de relacións laborais, convenios galegos con prevalencia sobre os convenios estatal, pero sempre que melloren as condicións do convenio estatal. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Lago. Por parte do Grupo Parlamentario Popular de Galicia, ten a palabra o señor Tellado.